Si te quieres divertir, non tes máis que vir ao Entroido a Viveiro. E aquí terás que levar túnica e trifal, bigote paneiro. E as pernas has de deixar co baile ao cantar, que a vida é unha Roma. Danzar, neniños, danzar, na pena olvidar que na mar me coma. Cantemos, cantemos de Moño Ribeiro, que non hai Entroido como de Viveiro, que aunque hoxe a sardiña vamos a enterrar, tiremos da liña para resucitar. Cantemos, cantemos de Moño Ribeiro, que non hai Entroido como de Viveiro, que aunque hoxe a sardiña vamos a enterrar, tiremos da liña para resucitar, si non de sardiña ferro xa será.
en que se nos vai unha prenda tan querida como é a nosa sardiña. Pedímosles, por favor, pedímoslle tanto a señora alcaldesa como ao señor tenente de alcalde, señor Jesús Cal, señora María Loureiro, fálenos, por favor, e díganos algo que nos console. Bueno, non sei o que decir nestes momentos tan dramáticos. O único que espero é que non se incendie ningunha casa do Chao. Ben, unha vez que pasen estes días, vamos a entrar aí nunha época de tristeza, porque logo ven a Semana Santa, porque aquí
Eu estou permanentemente ocupada, por iso teñenme que entender vecinos se algún día non estou disponible, porque o meu interese é soamente pos vecinos, pero que claro, hai veces que non podo. Aquí teño o meu tenente alcalde, Cal, o gran suspendedor.